Tras recibir formación teórica no curso de Competencias Básicas para o Emprego, Juan Ramón realiza as súas prácticas como auxiliar de xardinería no Concello da Pobra. Ao longo de todo o mes de maio e baixo a supervisión de Mari, colaborará nas tarefas de mantemento e cuidado dos xardíns municipais como un traballador máis. Estou sachando, estou cortando co césped, empecé onte, estou abonando con María, estou facendo cousas interesantes cos jardineros. Si, empecé de hobby e acabei aquí na jardinería. Empecé en Ámbar, en Sarás, cuidando unha plantiña grande, quitaballe as erviñas e todo, e acabei aquí, acabei nun curso. Por o momento, a experiencia non pode ser máis positiva por ambas partes. Son jardinera, levo 26 anos aquí. Esta experiencia pois é gratificante para min, supoño que para el tamén. Con María moi ben, moi bo rollo, con elas moi bo rollo. Xunto a Juan Ramón, outros 6 compañeiros de Ámbar participan neste programa, realizando prácticas non só en institucións públicas, senón tamén en empresas colaboradoras. Participamos cos concellos de Boiro, no cole de Escarabote, de Pobra pois, con xardinería, e de Ribeira no cole de Frións. E logo tamén participaron con nós as empresas os supermercados Día e Neumáticos Luís de Boiro. O obxectivo deste programa é fomentar a integración plena dos seus usuarios no eido social e laboral, algo que xa ten conseguido Juan Ramón, que ata finais de mes seguirá cultivando unha das súas grandes paixóns nos xardíns da Pobra.